Que che fixen eu, calipollas? Bernardino Carrillo Cid. Ás 4:30 da tarde, máis ou menos. Eu tocaron ali o timbre e salín, vin a primeira vez e non vin a nada. Fun a chamei a unha irmá por teléfono a Suiza, non? Pois volveron a tocar outra vez e vexo que ven con unha máscara. Dixo, pongo na mão detrás do cu. Dixo, por qué? Dixo, mira que te mato. Dixo, por que me vas matar a min? Que che fixen eu, calipollas? Se descubre a cara, que che peta un este que che arranca a cabeza. Dixo, mira que te mato. E nesto ven outro con cordel dices. E dixo, me pongo as mãos do outro. Dixo, pero quen eres tú para mandar por veña, dame a carteira. Dixo, toma a carteira. Por veña, trae vai aquí. Pois dixo, por non che dou que agora meto no bolsillo. Quítame do bolsillo. E nesto baixaba a señora e a filla. E foi cando escaparon por aquí. E chamamos á policía e xos colleron ali un dos tracos. Pero isto foi, máis de media hora non pasou, que xos tiñan cazado. E así foi todo o que pasou. Viñan mascarados cun é de color e outro é blanco. Delgados. E o delgado viña ca escopeta recordada, por aí de 30-40 centímetros. E o outro viña con unha pistola de 6,35 ou 6, era unha pistola pequena. E o outro que se me por aí, dixo, que che peto con este... Dixo, mira que te mato. Dixo, pois se fai placer, mátame. Que queres que te diga? Dixo, pongo máis atrás. Dixo, non xa expoño. Eu non lle collí medo ningún. Dixo, pousa a escopeta e tú pousa a pistola. E despois xa debatemos os tres aí juntos. Entón foi cando vexou a señora, foi cando escaparon. E foi a rapaza que chamou por teléfono a policía. Eu fui buscar a escopeta, cando chegou aquí a policía, eu xa fora a buscar a escopeta para ir detrás deles. Comprende? Entonces, por aquí viñeron unha señorita e dous policías. Entonces iban ali hai unha perrera de casa onde están ladrando. Entonces xa chamaron os outros que xa os colleran. Vou ir onde o abogado un pouco, que eu quero saber quen son os tíos, que quero verlos ali, que ali non están tapados, quero lle ver a cara. Eu non lle teño medo. Sabes o que me puxo moi nervioso? Porque eu estou operado do corazón. E agora levo chamaño unha malla que vai metida debaixo do fígado, debaixo dos pulmóns. Entonces puxome nervioso, non? Eles non me pegaron un tiro porque non quixeron, que non lle escapei para nada. Nin lle dei a carteira tampouco. Dixen, colleme tú no bolsillo. Por se me ven a coller no bolsillo, que te lle escopeta ao outro e doulle con ela na cabeza. Comprende? Deixaban elas entonces, e ves correr por aí, amigo, eso, ningún jabalín correndo por aí. E le viñenche ben informados, que sabía que tiña os cabalos e todo. E le viñenche ben informados. E que estaba solo tamén, comprendes? Que vale que se é o destino teu, é o destino teu, comprendes? Que vale que escapaba, ou que como me dixo un veciño que non vive aí. E dixo que anda así berras, dixo que vale berrar. En canto chega aquel señor de ali, ele sei que comigo con a escopeta de carabín, que vai a fazer? Se me quería matar, matábame. Eu non teño un peso, a joya que teño que este me dijo, eu teño este anillo de cando era mocito. Comprendes, quero dizer? Que cartos que... Eu traio 30-40 euros no bolsillo para tomar uns café cos amigos e acabouse. Comprendes? Cando vou ao supermercado paga a filla que tarjeta, que é a filla que ven comigo comprar e todo eso, non? Comprendes? Vou ter cartos. Gastalos e telos non pode ser, este que parece.